todas. Empezamos esta sesión extraordinaria de pleno co punto de orde do día, punto único, que é a resolución de 1 de agosto de 2023, publicada no BOE de 19 de agosto, sobre a autorización de peche a Central Térmica de Endesa e a convocatoria de concurso de transición xusta. Sí. Bueno, dada a situación no que nos atopamos, a convocatoria de pleno tempo. No pleno de Constitución do pasado 17 de xuño dirixímonos como BNG ao alcalde para demandar a necesidade dunha reunión urxente para falarmos do concurso de evacuación do peche central e da transición xusta en xeral. Díxosenos que faláramos con Toni e Toni dirixiuse a nós dicíndonos que habería unha xuntanza a semana seguinte. Non houve xuntanza. No pleno do 7 de xullo insisteuse nesa urxencia e na necesidade, propoñendo a creación incluso de comisións específicas e de novo coa demanda de xuntarnos para analizar a situación. A resposta que se convocarían na semana seguinte, ou, bueno, nesa mesma semana ou na seguinte incluso. De novo, non houve xuntanza. En agosto rexistramos varias solicitudes de convocatorias de comisións e entre ela a de industria para tratarmos a situación dos distintos proxectos. Non se convocaron. Este 19 de agosto publícase no BOE a resolución do Ministerio do 10 de agosto que autoriza o peche da central. Tampouco houve xuntanza para abordar o tema. Tendo en conta a dilatación das pretendidas reunións, solicitamos directamente, facendo uso do noso dereito de poder solicitar 3 plenos extraordinarios ao ano, a convocatoria deste pleno. Pleno que, bueno, non está de máis recordar que se celebra in extremis un día antes de rematar o prazo legal establecido e que, ademais, en teoría, ia ser celebrado onte, segundo as confirmacións verbais. Pois ben, como xa indicamos, non existen reunións nin comisións previas a este pleno, polo que se pretende tratar e acordar sobre a pechea central e o concurso de transición xusta sin ter falado antes. A isto cabe supar que a preocupación polo tema non creo que seja unha cuestión exclusiva do BNG, senón que incluso asociacións de empresarios, comerciantes e incluso organizacións sindicais teñen solicitado a convocatoria do Comité de Crise, que leva 2 anos sen convocar. Nós consideramos que as decisións de futuro da vila deben tomarse de forma compartida e colectiva e verse reproducidas nunha transición xusta que, dado o dilatamento do proceso, non se está a materializar. Desde o BNG entendemos que todas as actuacións e esforzos das pontesas e dos ponteses desde o 2019, tanto na vila como na Coruña, en Madrid, non son merecedoras da situación actual. A resposta de Endesa do Ministerio non pode ser un peche e un desmantelamento sin continuidade nin garantías. E por iso, por responsabilidade e por coherencia, basicamente por respeto aos ponteses e os ponteses, estamos aquí. Bueno, nos queríamos abordar o contido do pleno en distintos ámbitos, non? Tendo en conta a implicación que ten esta autorización que se ven de dar, non? Unha autorización que no propio texto nos di que está tomada esa decisión desde o mes de xuño, non? E unha autorización que, bueno, leendo o que aparecen aí, como foron as datas, os distintos informes que se solicitan, pois tamén suscita controversia, cando menos, non? E é unha autorización que para nós é básica, porque a partir de aí empezanse a marcar plazos. Por exemplo, se atendemos a declaración de impacto ambiental que ten Endesa para desmantelar a central, no seu cronograma fixaba en 5 anos o desmantelamento. 5 anos. Non? A autorización de peche reduce ese prazo a 3 anos. Endesa fixaba tamén no prazo de 1 ano anterior o tempo necesario para conquerir o que serían peche de central e peche de grupos e o que serían tamén as autorizacións previas a empezar co desmantelamento. A experiencia de outras centrais dinos que iso podría andar en 8 meses para o que o peche e 8 meses para conseguir o que serían as autorizacións. Temos o caso, por exemplo, de Andorra, donde desde que se deu a autorización hasta que se empezou a desmantelar, pasou ano e medio, superando esos prazos. Pois ben, a autorización que dá o Ministerio cifra en 12 meses o tempo necesario para o peche dos grupos. Ben, se collemos ese calendario
e o axustamos, tendo en conta tamén que Endesa di que unha vez desmantelada a central habría que facer un expediente de remediación de solos, é dicir, ver os solos contaminados que xa está iniciado e en caso de que aparezca algo, darlle solución, e despois o que sería a clausura e o peche do vertedoiro de cinzas que hai ali, que estima que serían 2 anos a maiores do que tiña previsto para o desmantelamento, pois superamos con moito aquela data que fixábamos todos de 2030 para poder dispoñer ali de chan industrial. Ben, a iso ainda lle temos que engadir outro factor singular nas pontes, que é a afección que pode ter a declaración da chimenea como ben de interés cultural. Sabedes que é un expediente que está iniciado, un expediente que pode tramitarse nun máximo de 2 anos, pero un expediente que fai que a chimenea en este momento seña BIC, seña ben de interés cultural. Eso quere decir que non se podría tirar. Si quere decir que non se pode tirar, quere decir que, cando menos, os proxectos técnicos que ten redactado Endesa para o desmantelamento, os avances que tiña feito para a contratación desas obras quedarían anulados. Terían que renovarse, teríanse que facer proxectos novos. E o que da cuestión tamén está en saber se esos proxectos novos necesitaría un trámite ambiental adicional ao que se ten feito. Non? Ten unha declaración de impacto ambiental que a legislación contempla que se pode ou ben modificar, e di que se pode modificar por instancia de Endesa ou ben do Ministerio de Transición, debido a que aparece normativa posterior á declaración de impacto ambiental, como é a declaración de BIC, da chimenea. Pero a lei de impacto ambiental tamén nos di que no caso de que aparezan afeccións ao patrimonio cultural, poderíase ter que tramitar un novo procedimento ambiental. É dicir, que a declaración de impacto ambiental que xa está tramitada non sería válida, senón que habría que ir a outro proceso ambiental, non polo procedimento ordinario que foi o anterior, forzado polo Concello e as actuacións que fixemos desde o Concello, senón un procedimento simplificado, pero aínda sendo simplificado, sería un procedimento a maiores. Ben, todo isto danos unha incerteza enorme sobre o cronograma de actuacións que temos en este momento, xa sin entrar na afección que pode ter ao emprego directo e indirecto da propia central. É dicir, se hai 8 meses para un peche e despois dilatamos o proceso de desmantelamento, hai aí un período morto de tempo que habería que aclarar que pasa co persoal principal e de auxiliares, cando menos. Bueno, ese cronograma non existe. De feito, na última reunión que se tivo o día 7 en Madrid, entre o Instituto de Transición Xusta, Endesa e entidades sindicais, Endesa manifestou en esa reunión que non dispoñía de momento de cronograma algún. É dicir, que incluso o que xa tiña feito non o contemplaba. Tampouco tiña clara as implicacións desde o punto de vista do procedimento ambiental que tería a declaración da chimenea como BIC. O cal aínda alarma máis a situación. Cando a empresa que debe de ter maior interés nesa tramitación fai 15 días afirma que non ten nin idea de como ten que facer ese procedimento, pois, xa digo, a nós, polo menos, o grau de preocupación que tiñamos aumenta xa, se é posible aumentalo máis. E en esta parte aparece tamén a implicación municipal, porque o Concello é quen vai a ter que dar a licencia para esa demolición, para ese desmantelamento. Entendemos que previos os informes necesarios sectoriais. Claro, que o Concello atenda esta licencia só como unha licencia ordinaria dunha obra calquera
creo que se nos escapa a todos do alcance. Entendemos que esta licencia non pode ser unha licencia de obras calquera, senón que debe ter unha connotación social máis importante, como se fixo sempre cas licencias con Endesa, e ese aspecto tamén habría que considerar, e entendemos que sería un aspecto a debatir entre todos os que estamos representados en esta corporación, non? É dicir, nos entendemos que a licencia de obras que se lle poida dar a Endesa cando corresponda darlla, pois debería de ser unha licencia máis social que de obras, non? Maior componente social que nunca, en este caso, tendo en conta, como decimos, todas as incertezas que hai, non? Falábamos de disponibilidade de chan industrial nos terreos da central, que todos sabemos tamén que precisan, antes deso, tamén unha tramitación urbanística previa, na que o Concello tamén terá que decir, xa sin entrar no debate de si eso debe de ser unha propiedade industrial, un chan industrial privado, ou debe de ser público, non? Nós temoslo claro o debate, non? A resolución dese debate, pero que tamén hai que dalo, porque en todo este procedimento que queda pendente de dar e que parece longo, ou que pode ser longo, non? Pois teremos que ter claro estas situacións para podelas negociar, que entendemos que existe esa opción e esa necesidade, esa obriga de telo que negociar, non? Bueno, pois temos a incerteza entonces das obras en sí, do desmantelamento, que é o que nos vai a marcar todo o procedimento, non? Claro, alternativas que temos a ese peche. As alternativas que se nos plantexan, a parte, digamos, do Ministerio, a parte da Administración, é convenio de transición xusta. Bueno, un convenio de transición xusta que, por dar un dato, Andorra, que foi a primeira en iniciar ese trámite, vende a aprobalo neste mes de maio, definitivamente, co visto bo da Unión Europea, e levábanos anos de adianto ao convenio das Pontes, non? Por lo tanto, ainda nos queda moito camiño para chegar a ese convenio, non? Pero o importante é que nese convenio aparecen pois, as axudas que dá o Ministerio para todo o ámbito estatal, que non son exclusivas de Andorra, sino para todos, e aparecen tamén aquela parte específica que se vai a aportar, que creo recordar que estamos falando de uns 100 millóns de euros aportados entre a parte da comunidade autónoma e a parte do Ministerio, casi a partes iguais. Eso sería a parte específica, non? O gordo dese convenio, do convenio de transición xusta, é o concurso de transición xusta. Que sabedes que é un concurso que xa está rematado, o primeiro que se sacou, o primeiro que se rematou a nivel de Estado, en este momento está en fase de información pública outro convenio máis, outro concurso máis dun nudo de evacuación, que sería en Andalucía, en Córdoba, Puente Nuevo, non? Que ten unha característica singular, que non ten nudo de acceso onde estaba a central, non no pobo onde estaba a central, sino que ese nudo de acceso está en outro pobo, en outra ubicación distinta. E están buscando as fórmulas para que quen seña o máximo beneficiario seña a localidade onde estaba a central térmica, non? Aí estánse buscando alternativas. Ben, e en esa situación como nos atopamos nós? No concurso de transición xusta. Bueno, pois sabedes que nese concurso de transición xusta o que se saca a subasta a poxa é a capacidade que queda de evacuar a liña de transporte electricidade despois do peche da central. Co cal nós estaríamos falando de que aquí, unha vez que peche a central, que ten en números redondos 1.400 megavatios, pois deberían de quedar 1.400 megavatios para sacar a poxa, para sacar a concurso. Foi o que fixeron en Andorra. Reservaron un 10%, pero, bueno, foi o que fixeron ali, a potencia que tiña a central. Bueno, pois aquí resulta que as informacións que hai publicadas tamén, información oficial, e a que xa se nos deu aquí na Casa do Peso, cando veu a directora do Instituto de Transición Xusta, e a que se volveu a dar outro día na reunión de Madrid, é que temos 0 megavatios. É dicir,
pecha a central que tiña 1.400 megavatios e desaparecen 1.400 megavatios e quedamos a cero. Eso quere decir que para o Instituto de Transición Xusta, que nos vendeu xa desde fai tempo, e na documentación que xustifica o pleno aparece o concurso, dicíndonos que ese nó de acceso era a maior fortaleza e a maior oportunidade que tiña este Concello para poder desenvolverse dentro da transición xusta, anúlase. Danos 0 megavatios. Bueno, nos insistimos en que esos 0 non son os que nos corresponden, que son 1.400, e non só nós, no Parlamento Galego, no mes de decembro, aprobouse por unanimidade na Comisión Sexta unha proposta do BNG que decía, primeiro, reclamemos os 1.400, son 1.400 o que hai aí, e segundo, saquemos xa a concurso 700 dos grupos 3 e 4 que estaban desconectados xa, que non estaban funcionando, estaban inhabilitados. E ese mismo acordo deuse aquí neste pleno no mes de xaneiro, tamén por unanimidade. Logo aí entendemos que non deberíamos de ter ese problema. Logo temos que pelexar por ese concurso, porque como xa vimos tamén en Andorra, dá garantías. Nese concurso que non gana, nese caso ganou no Enel, Endesa, ganou na totalidade da potencia que salía a concurso, e o que fai é montar unhas 14 instalacións hibridadas de enerxías renovables, plantas fotovoltaicas, parques eólicos, mete algo de hidróxeno tamén, pero despois proxectos industriais asociados. Mete máis cousas. Bueno, aquí, neste nó de acceso, Endesa, en este momento ten 500 e pico megavatios autorizados, sin concurso, sin pasar por ningún concurso. Ten 5 parques eólicos que están na comarca, fora da comarca algún tamén, e que van vir a evacuar a súa electricidade a este nó de acceso. Neste momento está nun proceso de autorización administrativa previa. Falta esa autorización de construción, a licencia onde terá que aparecer tamén o Concello para darlle, e despois o que sería a execución e posta en funcionamento antes do 2025, xullo de 2025. Se non, perdería o dereito de acceso. Quedarían libres, en teoría, esos 500 megavatios, pero non tampouco, porque debe de haber cola esperando por eles. Algo que non é público. Nos, no Congreso, levamos pedindo esa información reiteradamente, e ainda hoxe é o día que non sabemos cal é a listaxe de xeradores de xente que desenvolve, empresas que desenvolven parques eólicos que pretenden evacuar a súa electricidade aí. Non sabemos. O que sí sabemos é que ten a que haber, porque é a única explicación que pode dárselle a que aí teñamos 0 megavatios, que esteñan xa collidos. Cal foi o procedimento para collelos? Este nudo, que era o nudo de transición xusta, tiña unha legislación distinta do que tiña o de Almería. Que pasou aí? Porque desapareceron esos 1.400. Bueno, para nós, decíamos, isto é importante porque Endesa, que se levou ao concurso, non só fixo esa proposta, sino que avalou tamén eses proxectos. Ten depositados uns 200 millóns de euros, de maneira que, se os seus proxectos non van adiante, queda sin esos 200 millóns de euros que pasan para a administración, e a maiores o que ocurriría sería que pasaría o seguinte da lista. Teñen, creo recordar, 12 proxectos máis, 12, 14 proxectos máis. Se falla un, poden pasar hasta 11, 13 máis. Entre eles, proxectos interesantes, por exemplo, que o que facían era propoñer que a electricidade para os habitantes dos concellos dentro da zona de transición xusta e para as empresas que se poderan instalar ou estuveran instaladas, tiveran un precio reducido ou en algún caso incluso gratuito tamén. É dicir, unha tarifa eléctrica, nos pedíamos a galega, pero se fose no caso das Pontes sería tarifa eléctrica pontesa, en ese caso. Bueno, eso aquí é o que se nos está negando dicindo que temos 0 megavatios. E para nós é unha alternativa garantía. É dicir, que aínda que os plazos non se acomodaran, fóramos como fóramos, aí había unha garantía de que eso se iba a executar. Que alternativa temos en este momento?
Pois a alternativa son unha serie de proxectos que están en tramitación, algún deles, outros están anunciados, nada máis. Algúns deles teñen tamén a calificación por parte da Xunta de proxecto de interés estratégico, e outro, un caso recente tamén, que ten a consideración de proxecto industrial prioritario, unha figura distinta. Bueno, temos unha serie de proxectos por aí, pero o que non é menos certo é que desos proxectos, moitos deles, e non a totalidade, van a depender tamén de ter ou ben suministro eléctrico ou ben a posibilidade de evacuar a súa electricidade pois, a un nodo como de acceso daqui das Pontes. E non é que o digamos nós, teno dito xa a propia Xunta, nun informe que lle ten trasladado ao Estado, a rede eléctrica, dicindo que temos dificultades de suministro eléctrico e, por suposto, dificultades de evacuación. E iso influye, segundo o propio informe da Xunta, a proxectos como de Century, aínda que é certo que nas reunións que se mantiveron a empresa nunca manifestou interés por ou dependencia polo precio da enerxía eléctrica, pero, bueno, Endesa parece ser que lle oferta aí unha PPA, un contrato especial con un precio especial, pero para autorizar un dos seus parques, senón non lle poderían autorizar, un parque que, como digo, evacuará e quitará potencia de concurso no nodo de acceso, pero non é menos certo que na documentación que ten a Xunta di que Century estaría en risco tamén de dificultade de suministro eléctrico. A documentación que ten Century na página oficial da Xunta di que o seu abastecemento faríase a través da subestación do Tesouro, que é de Endesa. Pero a Xunta tamén di que lle afecta a máis proxectos, non? Por exemplo, tamén di que lle afecta o proxecto de hidróxeno H2Pole de Reganosa EDP. Ben, aí si acudimos tamén á propia documentación do proxecto, si é evidente que lle afecta, porque tamén contempla a conexión a suministro desde o que sería o Tesouro, a subestación do Tesouro, pero tamén contempla suministro alternativo desde a propia central térmica, desde o punto de acceso da central térmica, que non hai, ou din que non hai, ou incluso tamén a través de uns parques que tiña tramitados EDP, que nós, polo menos, na información que disponemos a través do DOGA e a través do BOE, non aparece ningún deles no trámite que deben de estar en este momento, polo tanto, é probable que non vayan adiante ou non irán adiante directamente, e despois tamén contempla o suministro a través de outro proxecto do que se fala, pero que está fai tempo tapado ou desaparecido, que sería o bombeo, un dos bombeos do lago, que tamén tiña un proxecto EDP e Reganosa. Pero é un proxecto que no seu momento tiña unha capacidade grande, que se retirou da solicitude de caudal do lago, tampouco sabemos moito máis, o único que sabemos é que a Xunta di que eso tampouco tería posibilidade de evacuar a electricidade que xera, porque non ten donde para facelo tampouco. Logo, ese proxecto estaría tamén no aire. Igual que outro proxecto de bombeo que hoxe sale na Voz de Galicia, non é, perdón pola publicidade, pero, bueno, sale hoxe, despois de estar moito tempo tamén silenciado, que é o proxecto de Mactel, de Andaluza Mactel, que é quen ten a concesión de auga en este momento, que lle deu Augas de Galicia, pero que lle falta tamén un trámite ambiental por facer. E que a propia empresa di hoxe na prensa que podría estar en funcionamento no 2030, sendo moi optimista, moi optimista. Prazo, por certo, que igual tamén se queda fora de toda a axuda pública, todo o interés económico que poida ter público, non? Probablemente. Falase tamén do outro proxecto que nós non tiñamos conocemento hasta que vimos, bueno, os medios de comunicación e vimos nos decretos de mes de agosto o memorándum que se firma con ela tamén, que é unha empresa de
hidróxeno e amoníaco, que tamén di que se quere implantar nas pontes, nos terreos do que era ou ia a ser o Parque Tecnolóxico da Vilavella, e que plantexa xerar hidróxeno, transformalo en amoníaco, para que ese amoníaco despois seña almacenado no porto exterior de Ferrol e faigan con el o que decidan facer ali, non? É dicir, sería xeración para levar para fora, non? Ben, evidentemente tamén necesita suministro eléctrico e aí fala dunha instalación fotovoltaica que tamén necesita evacuación. Insisto, o que se nos di agora é que cero de evacuación, non? Bueno, tamén tería esa dificultade para poderlo facer, non? E despois está o de ENCE, que tamén está cualificado como proxecto de interés estratégico na súa primeira fase, das 3 que ten, na súa primeira fase, e que de momento non ten tramitación ninguna. Os únicos que están sometendo a tramitación son Century e H2Pol, non? Unha tramitación que rematou en maio, que hasta o momento non sabemos nada máis dela, e que despois, polo que se anuncia, aínda ten que pasar un procedimento ambiental antes de que o Concello lle poida dar as licencias, autorizacións e demais, non? Co cal os plazos tamén son os que son. Por exemplo, Century, sabedes que manexaba o plazo de 2024 para empezar a producir, un plazo que, desde logo, xa se pode dicir que non vai a ser, non? Century tamén, por certo, que dos 511, me parece que eran, 500 e pico millóns de euros de investimento, cifra do 2021 que non variou e estamos no 2023, sigue sendo a mesma cantidade, pois foi a unha oferta pública dentro de China para conseguir fondos e chegou a conseguir 388 millóns, é dicir, non cubreu o total. Entendemos que o total o tería que aportar a propia empresa, non? Pero que sabedes tamén que está montando en Marrocos, en Tánger, pois outra central tamén, outra instalación, que tamén é para vender ao mercado europeo e ao mercado americano. Marruecos ten tratado de libre comercio con Estados Unidos, co cal non terá problema, non? E ademais, Marruecos pois, ten unha legislación un pouco máis suave da que hai por aquí. Chegalle con facer unha declaración xurada de que vai cumplir os procedimentos ambientais e poñer un aval. E con eso xa ten autorización para instalarse. De feito, está empezando a instalarse. Bueno, e creo que esos son os proxectos que temos en riba da mesa, non? Proxectos que, cando menos, tamén teñen certas incertidumes e que, en todo caso, no mellor dos casos, ningún deles fala de iniciar a súa produción antes do 2026. E iso, podes asegurar, polos prazos que lles quedan todavía, ningún deles antes do 2026. Esas son as alternativas que se nos ofrecen ao concurso de transición. E que digo que non hai garantías en ese caso. Aí vai a depender da vontade e das condicións para poder implantarse, nada máis. Non teñen que depositar ningún aval aquí para decir que se van a implantar nas pontes. Farano ou non farán. E temos precedentes de algunha delas de que se estaba instalando nun sitio e antes de empezar a obra levantou e é precisamente prácticamente o mesmo proxecto que pretende instalar nas pontes hoxe. E va para outro sitio e se está nas pontes. Hai incertezas por aí. Nós non queremos, ou parécenos que non podemos xogar con esas incertezas e que temos que ir ás garantías. E en esas garantías que nos las ten que dar, evidentemente, o concurso de transición xusta. E ese concurso de transición pasa porque teñamos 1.400 megavatios, pasa porque 700 se poidan sacar xa a concurso, e que os outros 700, os outros dos grupos, o grupo 1 e 2, que en este momento teñen autorización tamén de peche, non a teñan e sigan a estar disponibles, non traballando, disponibles, o cal permita manter emprego e condicións ata que algún proxecto destes que se anuncian ou dos que xurdan do concurso de transición se poida iniciar e poida
pois ir absorbendo e xerando os empregos que se poidan destruir, non? Ou que se están destruindo. Por certo, empregos, ingresos, economía que se destruye, que está tamén nun estudio feito polo Concello, pola Universidade da Coruña, do cal pois nunca chegamos a ter a posibilidade de trasladalo, non? E de ver cal era a importancia que tiña eso, non? Non sei se a visión que temos e a proposta que hai, non? Pasámosvos unha proposta de acordo para hoxe, porque era o que pretendíamos, acordar algo aquí, e é unha proposta que abarca pois ao Estado, a Xunta e o propio Concello tamén, que son as tres administracións que terían competencias nesto, non? Entonces, bueno, se queredes discutimos un pouco e despois falamos da proposta en concreto tamén, non? Bueno, bons días. A ver por onde empezo con toda a información que nos trasladache, Kiko. Básicamente, no fundamental, nos estamos completamente de acordo en que este momento no que nos atopamos ahora mismo é un momento dos máis importantes quizás que tivemos na nosa vila, porque é o momento no que podemos garantir un futuro industrial para as Pontes, non? E o podemos garantir e temos esta circunstancia por varios motivos. Unha, por, como decías, polo peche e desmantelamento da central térmica e o procedimento que lo conleva, e outra, a máis importante, porque temos uns proxectos previstos e planificados para a nosa vila que nos garantirían ou nos garantizan non só absorber os postos de traballo, emprego destruído, senón ter a capacidade de que eses postos de traballo aumenten nas Pontes. Bueno, entre todos os temas que tratabas, como ben decías, o pasado mes de agosto pois se fai pública a autorización de peche da central térmica e nos, lóxicamente, nese momento, ese mismo día, que foi un sábado, nos poñemos en contacto con Endesa. Endesa, nese momento, o que nos traslada é que está pendiente de manter distintas reunións tanto no Ministerio como na Xunta e que iríamos falando ao longo das seguintes semanas para determinar cando poderíamos ter unha xuntanza e tratar sobre dos procedementos que temos agora de cara ao futuro hasta que se inicie o desmantelamento. A última conversa que mantivemos con Endesa foi precisamente o luns. Desde ese momento, lóxicamente, ata agora, mantivemos conversas permanentes e a última foi este luns. Coincido totalmente contigo en que realmente é unha situación moi preocupante, porque Endesa o que nos traslada, como decías tamén vos trasladou a vos, é que ahora mesmo ten unha situación de incerteza con respecto aos plazos e procedimento que se vai a seguir para o desmantelamento. E a ten, ademais, por varios motivos, pero principalmente porque o tema do BIC, que é un tema que está aberto pola Xunta hai, creo que menos dun ano, ten un prazo de resolución de 2 anos e é un tema que afecta totalmente o proxecto de desmantelamento que había presentado. Ter que modificar ese proxecto conleva, lóxicamente, plazos e novos procedementos e neste momento é unha situación que non está determinada. Tratamos tamén, como é obvio, sobre da situación que vai a ter a plantilla de auxiliares durante este procedimento e sobre a posibilidade de cubrir as solicitudes e as expectativas que ten a plantilla no paso de ser auxiliares da central térmica a pasar a traballar no desmantelamento da mesma, non? E Endesa aí o que nos traslada é que efectivamente se están estudiando distintas fórmulas para poder cubrir e negociar esas solicitudes que se plantexan e que nos próximos días, semanas
tamén se nos trasladará cal vai a ser esa situación. Bueno, en base a todo isto, a situación que temos encima da mesa co tema do desmantelamento, nos o que propuxemos, e bueno, falábamos antes, pois empezar a manter diversas reunións para ir aclarando temas e, sobre todo, para ir entendendo cales son os aspectos fundamentales do desmantelamento, como nos afectan e como e quen e en que prazos se van a ir resolvendo, non? Para elo, entendemos que o primeiro, e así o tratamos con eles, é sentarnos coa coordinadora de auxiliares da central térmica. Xa o falamos con eles, de feito estamos pendientes de fixar unha reunión xa a principios da semana próxima, ver cales son as súas solicitudes, cales foron as súas conversas con Endesa e determinar en que medida podemos colaborar e contribuir para que este procedemento sexa o menos lesivo posible para todos eles, non? Por outra parte, está todo o tema administrativo que comentábamos, e aí nunha reunión que mantivemos no mes de agosto na Xunta de Galicia, que era por outro tema, era polos temas dos novos proxectos que despois tratarei, no que se falou tamén da posibilidade de que próximamente tiveramos esta situación. O que decidimos tamén foi manter unha xuntanza no momento en que esta situación se produxese para ver cal é a situación. Entendemos que é unha xuntanza que temos que solicitar de forma conxunta, quizáis tamén o veremos a semana que ven, é importante que acuda a representación sindical, entendemos que sí, porque, lóxicamente, como decía, o tema fundamental que é o do BIC afecta e moito a situación dos traballadores das auxiliares e, bueno, nese sentido, como decía, manteremos unha reunión que se vos trasladará a data a próxima semana cos traballadores e esperaremos a contestación da Xunta para manter tamén a reunión con eles para falar sobre do procedemento a seguir. Comentabas tamén, que tamén é un dato importante, o tema da licencia que se ten que conceder desde o Concello, non? Bueno, este é un tema que, lóxicamente, tamén tratamos con Endesa. Esa licencia, estaría ubicada ao final, nos últimos pasos do procedemento, non? Primeiro se ten que dar acta de delegación de goberno, despois os informes ambientais, os distintos departamentos da Xunta de Galicia que teñen que informar e de forma posterior a licencia do Concello. Lóxicamente, o tratado con Endesa é que antes de que ese paso chegue é indispensable manter unha xuntanza para tratar e ver as condicións. Aí, lóxicamente, estamos totalmente de acordo. Por outro lado, o tema dos novos proxectos. Ahora mismo temos unha situación encima da mesa na que Endesa se comprometeu a unha reindustrialización e que, como ben decías, ademais, durante un tempo se estuvo falando dese concurso e do no de transición que iba a ser o procedemento a través do cal se iban a captar os proxectos para a reindustrialización da vila. Cal é a realidade? Cal é o escenario que temos a día de hoxe? Que eses proxectos, por sorte, nas Pontes apareceron antes dese concurso. E a día de hoxe temos xa 3 PIEs e 3 proxectos que supoñen máis de 1.500 empregos e unhas inversións millonarias que están xa en trámite. Está en trámite Century, está en trámite Ence e tamén está en trámite Reganosa.
sí está en trámite, de feito, ou, perdón, Ence, que decías antes que non estaba, sí está en trámite, de feito, e, bueno, deso quizás vos pode falar Toni de forma posterior, porque foi o que os acompañou, pero nunha visita que tiveron desde Augas de Galicia e representantes dos distintos proxectos a semana pasada na vila, tamén estaba Ence, lóxicamente está iniciado o trámite. Ben, pois a situación desos proxectos cal é? O pasado día, creo que foi o día 17 de agosto, mantivemos unha reunión co novo director de Industria da Xunta de Galicia para aclarar cal é a situación destes proxectos e cal é a incidencia que pode ter ou non ter esta situación de desmantelamento e, como decías, da capacidade do no de transición. A situación real cal é? Que Century e Reganosa se prevé que teñan a licencia xa para empezar no mes de outubro, para poder iniciar no mes de outubro. Eso foi o que nos trasladaron o 17 de agosto. E que Ence pois, bueno, está avanzando moito máis, dunha forma moito máis áxil do previsto e que, bueno, que en principio que as expectativas de plazos son moi favorables co proxecto de Ence. E a situación que nos trasladan por parte das distintas empresas é que en ningún caso o desenvolvemento dos proxectos está condicionado a que haxa ou non haxa capacidade no de evacuación. Polo tanto, para nós, un dos puntos que plantexabades, que era o de solicitar a reunión coa Xunta de Galicia para ver como está a situación desos proxectos, é o máis importante a día de hoxe, e, bueno, esa reunión será agora no mes de setembro, a finales do mes de setembro, porque así o acordamos na reunión que mantivemos en agosto, pero, como decía, en ningún caso a capacidade do no inflúe sobre o desenvolvemento destes proxectos. Si é certo pois que haxa capacidade ou máis capacidade no pois un beneficio para todos, non só para as Pontes, un beneficio pois para o territorio, non? E aí si estamos de acordo en que aproveitando pois esa nova revisión de criterios que se está facendo a través de Red Eléctrica, porque é Red Eléctrica quen determina as capacidades dos non se fai desta parte política, iso o temos todos claro, e además é que xa o tratamos aquí. Red Eléctrica forma unha comisión coas empresas máis representativas do sector e aí se establecen unhos criterios e unhas especificacións. Eso pasa a CNMC e a CNMC o valora e o publica no BOE creo que foi no mes de xuño do 2021. En base a esas especificacións de detalle se fai unha revisión pois da situación dos distintos nós e esa revisión determina que no nodo dos Pontes non existe capacidade, pero, como digo, non é unha decisión política, unha decisión ou un estudio que elabora Red Eléctrica. Entendendo que ahora mismo eso se ten que revisar con motivo do novo PNIEC, e un novo PNIEC que se presentou porque, bueno, pues, no primeiro non se contemplaban certas formas de xeración de enerxía que surxiron de forma posterior, como pode ser o hidróxeno verde, e iso conleva unha obligatoria revisión. E entendemos pois, que é unha oportunidade de solicitar, como seguramente o farán en outros lugares, pois que nas Pontes se poida revisar a capacidade do nudo e facer as inversións que sexan necesarias en prol do beneficio, como decía, non só das Pontes, non? Sino pois de todo o territorio. E nese sentido, pois sí, estamos de acordo en solicitar que eso se revise, e de feito estamos xa traballando nun informe no que poder avalar
co que poder avalar técnicamente nesa xuntanza pois os beneficios que poida conlevar a revisión e o aumento da capacidade do no. Bueno, como decía da proposta de acordo que vos nos trasladades, pois basicamente estamos de acordo en todos os puntos, sendo conscientes que no primeiro nos sí o vamos a solicitar, por suposto que solicitamos que se poida sacar a concurso os 1.400, pero o solicitamos lóxicamente sendo conscientes de que non é unha decisión política, de que é un procedemento técnico, unha avaliación técnica e que, bueno, independentemente da nosa solicitude, pois estamos a expensas de informes técnicos e de informes de Red Eléctrica, que unha empresa que, aínda que está participada públicamente, non depende do Ministerio nin ten unha influencia política. Sí. Vale. Bueno, nosotros, al margen de lo que dice Ana de que no es una decisión política, creemos que sí. En noviembre del 2022, la Xunta de Galicia envió al Ministerio de Transición Ecológica y Reto Demográfico la solicitud de que se abra un periodo de modificaciones de la actual planificación eléctrica de transporte 2021-2026 y en el que se le plantean propuestas alternativas para el análisis por parte del operador del sistema y posterior aprobación por el Consejo de Ministros. Por tanto, creemos que sí puede haber una decisión política que beneficie a Aspontes y que todos debemos de empujar para que la ministra de Transición Ecológica haga caso a lo que se le dice desde el Concello y desde la Xunta de Galicia y amplíe esa capacidad del nudo de evacuación para dar viabilidad técnica a estos proyectos industriales que se están impulsando en Galicia a través de los proyectos industriales estratégicos, esa figura que creó la Xunta para que estos proyectos puedan estar en marcha antes de que la central esté desmantelada por completo y dar una solución de trabajo a la gente que se va a quedar ahora en la calle después de esta decisión de cierre de la central térmica. Por tanto, solicitaríamos al bloque que se incluyese este informe técnico en su propuesta de acuerdo, o sea, las solicitudes que hace la Xunta de Galicia en este informe técnico en su propuesta. Bueno, María, aí non estamos de acordo. A ver, si é certo que o último paso é a aprobación dende o eido político, pero como che decía, quen establece os criterios e quen fai a valoración e os estudios das distintas capacidades é Red Eléctrica. Eso está así, é un procedemento que é público, ademais. O fai a través, como decía, de un grupo de traballo no que participan distintas empresas eléctricas, as máis relevantes do sector, e a propia Red Eléctrica. Eso pasa a ser validado a través da CNMC. A resolución da CNMC é publicada no BOE e o último paso é a aprobación política, pero non é a parte política a que determina si hai ou non hai capacidade nun nudo. Non é unha decisión arbitraria, é unha situación que se plantexa a través dun informe que fai o operador do sistema, que lóxicamente é quen sabe e ten que determinar a capacidade de cada nó. Ainda así, como decía, nos estamos de acordo en solicitalo, pero sendo conscientes de cal é o procedemento e de que non é unha decisión política. Por eso, lle comentaba antes a Kiko, estamos totalmente de acordo e, de feito, é algo no que xa estamos traballando para poder manter esa reunión, en ter unha reunión con Red Eléctrica, porque ao final é Red Eléctrica quen vai a determinar se o nodo das Pontes ten capacidade ou non, co cal, se queremos, de verdad,
pelexar porque aquí haxa capacidade con que nos temos que xuntar e con Red Eléctrica. E a quen lle temos que expoñer eso é a Red Eléctrica. Que obviamente podemos facer a través do Ministerio, sí, pero que xa a solicitude que lle fixemos, e creo que foi no mes de xaneiro, ao Ministerio, de manter unha xuntanza para tratar este tema, incluíamos que esteña Red Eléctrica porque é Red Eléctrica que non o vai a determinar. Entonces, solicitalo, sí, por suposto, nós claro que estamos de acordo, pero tendo todos claro cal é a situación e cales son as posibilidades e de quen dependen. Por eso entendemos que é importante esa reunión con Red Eléctrica, pero con Red Eléctrica, non só mandar un escrito solicitando ao Ministerio, porque iso é facernos trampas ao solitario, ao final. Mira, temos unha experiencia previa nas Pontes, que foi o convenio Xunta Endesa Sindicatos, cando o peche da mina, que tampouco foi fácil a súa solicitude e tampouco foi fácil sentar a Martín Villa e a Manuel Fraga nunha mesma mesa e sacadou un bo acordo que permitiu mellorar a situación das Pontes. Eu creo que agora estamos nun intre todavía máis complicado, pero que se poñen de acordo as administracións podemos chegar a un bo punto e, sobre todo, o máis importante, podemos chegar á xeración de empleo e ao mantemento do pobo. Nosotros o que mantemos é que as Pontes ten que ser o polo enerxético do norte de Galicia, o polo industrial enerxético do norte de Galicia. E o vamos a manter aquí, en Santiago, en Madrid e en Bruselas. Bueno, creo que estamos falando agora de outra cousa, na que nós, lóxicamente, tamén estamos de acordo e que, además, o levamos facendo así desde que empezamos esta situación, que creo que hai xa 3 anos. O sea, a aposta de todas as administracións e, dende logo, por descontado, de toda a corporación para o desenvolvemento industrial das Pontes se dá por descontado. A necesidade de manter esa xuntanza para que tanto a Xunta como o Ministerio, na parte que lles toque a cada un, axilicen os trámites para a reindustrialización ou a posta en marcha da forma máis áxil posible deses novos proxectos, lógicamente unha necesidade, e aí estamos totalmente de acordo, pero é outra cousa, aparte do no. E é outra cousa, e como decía, además, creo que é a máis importante, e no que temos que concentrar agora mesmo pois todos os nosos esforzos, non? En que eses proxectos sayan adiante da forma máis áxil posible, que se consoliden da forma máis áxil posible, que todas as administracións, cada unha parte que lle toca, se volque para que esa situación sexa inminente, porque, como decía, no mes de agosto, dende a Xunta o que nos trasladaban é que os trámites, tanto de Reganosa como de Century, poderían ter finalizado ou preveían nese momento que finalicen no mes de outubro, e aí, lóxicamente, onde temos que concentrar todos os nosos esforzos. Si, eu no único que non estou de acordo contigo, Ana, é no que non necesitamos potencia eléctrica. Si queres che paso o informe da vicepresidencia primeira da Xunta. Mira, por poñerche un exemplo, H2Pol, o proxecto de Reganosa, na súa fase 1 necesita 55 megavatios e na fase 2 110, en total 165. Por tanto, o NOSI que ten importancia. María, non dixen que non se necesitara capacidade para os proxectos, dixen que no momento, mira, nos no momento en que Red Eléctrica traslada ese informe e nese informe se ditamina que no das Pontes a capacidade é cero, o primeiro que facemos, como é lóxico, é poñernos en contacto cos distintos proxectos, porque é a nosa máxima preocupación. Además, o fixemos ese mismo día. E todos os proxectos, os representantes dos distintos proxectos, o que nos trasladan é o noso proxecto non corre peligro nin está supeditado a que haxa capacidade no. Eso é o que se nos traslada, e non só a nós, é que ademais veñen a unha reunión
donde estaban ademais distintos representantes da Asociación de Empresarios, e ali o trasladan tamén. Que é certo que para un desenvolvemento futuro, para un tal, lles beneficia esa capacidade? Sí, por eso decía, nós, lóxicamente, dentro das posibilidades que haxa, claro que estamos de acordo e que vamos a solicitar que se revise a capacidade do nó das Pontes, pero que non determina nin supón ningún peligro a día de hoxe para a implantación deses proxectos. De feito, os trámites están abertos, os proxectos están declarados PIE, o procedimento administrativo está iniciado, o que nos trasladaban era que o que nos trasladan é que remata no mes de outubro. Creo que no que temos que centrarnos é en que eses plazos se cumplan, en que eso sexa o máis áxil posible e que as empresas que o que están esperando poidan iniciar, porque o que nos trasladan a nós é que están esperando polos trámites administrativos, non lles influye neste momento ou non. Bueno, unha cuestión, sí, porque a proposta fixémola nós, non? E aínda que falamos ao principio tamén nos gustaría, porque estamos escoitando cousas que a verdad que chaman un pouco a atención. De todo o que estades falando, nos no ámbito laboral das auxiliares e demais, remitímonos a esa reunión que dixéchedes que íbamos a ter, non? Temos opinión, podemos manifestar e demais, pero vamos a esperar a esa reunión, non vamos a entrar nelo, non? Ora, o que sí quixéramos entrar un pouco no detalle é tanto no que estades afirmando de que os proxectos non teñen dependencia do nó de acceso, como, bueno, eso xa nos preocupa bastante máis, a defensa a ultranza que facedes dos criterios técnicos, non? Aí, bueno, vámoslo debatir, vamos a falar un pouco. Nos, é o que pretendemos con este pleno, non? Non tuvemos oportunidade antes, vámoslo facer agora, non? A ver, gustaríanos saber cales foron os proxectos que estiveron con vos, o que os empresarios, e que, por certo, non sei por que non estuvemos nós. Non sei por qué, porque igual se estiveramos nós xa non chegábamos a este pleno. Igual xa falábamos con eles, aclarábamos dúbidas, ou igual xa se aclarábamos a eles tamén. Non? Home, nós temos opinión con eso, E o que sí nos molesta é que cando se fala destes temas non se nos teña en conta. Na exposición que facía Carmela, veuvos a decir que desde que tomamos posesión levamos detrás deste tema. Cando menos, xa nesta nova corporación, sin falar do anterior. E non tivemos ningunha ocasión de falar con vos deste tema. E estás dicindo que estuveches en Santiago. Moi ben, eres a delegada que ten esta competencia. Tes que estar. Tampouco pasa nada se vamos ao resto. E falamos coa Xunta e que nos aclare eso. Porque entre todos igual temos unha visión máis completa e podemos dar solución a cousas. E non sería a primeira vez. Non sería a primeira vez. Logo, bueno, pedirnos ou solicitarvos ou demandarvos ou exixirvos, non sei como dicilo, respecto a esta parte. É dicir, nós queremos tomar parte no instrumento que vos queirades, como queirades, pero como mínimo no que nos corresponde, que son as comisións. Eso como mínimo. E se nos queredes convidar a esas reunións, nos encantados. Podemos aportar moito. Moito. Pero, bueno, chama moito a atención que digas que os propios promotores din que non dependen do nó de acceso. Bueno, gustaríame que calquera dos promotores do bombeo, é dicir, deses que no lago queren coller auga do lago, leválo a outro encoro que teñen que facer, Mactel di que na escombreira, facer un encoro na escombreira, unha balsa na escombreira, bueno, ou o que conocíamos polo menos de Reganosa e EDP pola zona das Farrapa, non? Bueno, coller agua dali e levala para arriba, eso cando menos necesita enerxía. Logo teñen que ter suministro enerxético. Non sei de onde queren sacar. Pero o máis importante, cando baixen a auga outra vez para o lago, eso xenera enerxía eléctrica. E esa electricidade ten que sair por algún lado. E non se pode enganchar en donde sexa.
Eso tense que enganchar para as liñas de transporte. E a liña de transporte, a única que temos aquí, é o nodo de evacuación da central. Teñen que enganchar aí. Eso os bombeos. E despois do resto, na medida en que vayan a xerar electricidade, o mesmo. Tamén necesitan evacuar a súa electricidade. Eso sí que é técnico. E non hai volta a quedar. E na medida que teñan demanda de electricidade, pois tamén necesitan suministro, e de algún sitio terá que vir ese suministro. Nas tramitacións, que por certo revisarei o de ENCE, pero no que está a información pública, na páxina que ten a Xunta de Información Pública, donde se someten os proxectos, que o sepa hai tres, H2Pol, está Century, e despois está o de Mugardos, Ferrol, Metanol, vale? Pero do ENCE, de momento, a esa páxina non chegou. Mirado onte, igual hoxe pola mañá, bueno, pois estará, perfecto. Alégrome, porque así tamén nos dá pé a conocer mellor o proxecto. Pero bueno, mira, H2Pole, nesa documentación, conexións eléctricas, vou facer traducción, conexións eléctricas, o suministro eléctrico, o proxecto, farase con electricidade renovable asociada ás seguintes infraestructuras: conexión de subestación da planta de red a distribución de suministro de enerxía a través de PPAs, pero conexión a distribución, igual é a subestación de Endesa. Outra, adicional, conexión á subestación da planta ao transporte como suministro alternativo, transporte, único transporte, punto de acceso, e conexións futuras, liña directa que conectará a planta cos novos parques que o Grupo Reganosa e DPR están en desenvolvemento e que di que son Roidiz, Gondré, Taboada e Carbeira. Hasta onde nos chegamos, ningún deles. E despois, conexión á central de almacenamento enerxético con bombeo proxectada nas Pontes. E repito do bombeo de antes. O do bombeo, sí ou sí, necesita conexión ao nudo. Sí ou sí. Logo, sería interesante poder estar en esas reunións para que nos expliquen o que escriben, o que di a Xunta no seu informe, que é claro, evidente, tamén o di a Xunta, e o que din despois verbalmente. Gustaríanos estar para aclarar esas situacións, non? Despois, tema da capacidade. A ver, sí, vamos a reclamarlo todos, pero sabemos que non temos nada que facer. Por qué? Porque é un criterio técnico. E aí entramos xa no kit da cuestión. Claro, se nos vamos aos criterios técnicos, nos podemos discutir. Non son consensuables. Son criterios técnicos. Non se debaten. Punto. Sin embargo, se lle damos a componente política, que é onde hai o debate, e que quen manda, por moito que se diga, rede eléctrica será o que sexa. Pero por enriba, aquí hai un sistema que está regulado e está o Ministerio. E non decimos nós, Non decimos nós. Mira, Real Decreto 1183-2020 de acceso e conexión ás redes de transporte e distribución de enerxía eléctrica. Disposición transitoria terceira. Inadmisión de solicitudes de permisos de acceso e de conexión en nos de transición xusta. Desde a entrada en vigor deste Real Decreto, que foi en decembro de 2020, e ata que a persoa titular do Ministerio regule e resolva, conforme ao previsto na disposición adicional da Lei de 24/2013, cales son os criterios, os procedementos para a concesión de capacidade de acceso en cada un dos nós de transición xusta, non se admitirán polo xestor da rede de transporte, é dicir, rede eléctrica, solicitudes para o otorgamento de capacidade de acceso nos devanditos nós. Logo, aquí a parte política lle está dicindo a parte técnica: non faigas eso. Pero non é a única. Real Decreto Lei 11/2022, polo que se adoptan e prorrogan determinadas medidas para responder ás consecuencias económicas da guerra de Ucrania, para facer fronte á situación
de vulnerabilidade social e económica e para a recuperación económica e social da Illa de Palma. En principio parece que isto non cadra moito, non? Pero cadra, porque ten unha disposición adicional cuarta que di capacidade de acceso nos nós de transición xusta e precisións en relación cos concursos de acceso xerais. E o que lle está dicindo aquí é que cando se calcula esa capacidade, si resulta ser inferior a que se calculaba antes, Rede Eléctrica terá que calculalo cos criterios anteriores. Logo, o Ministerio está lle dicindo a Rede Eléctrica que criterios ten que utilizar. E está aquí, decisión política. Por moito que se queira, podemos lle dar as voltas que queirades. O Ministerio ten a competencia, e o Ministerio, polo tanto, é quen fai e desfai. Quen fai e desfai. Quen fixa os principios xerais e despois desenvolverá a Rede Eléctrica. Pero quen lle di o que ten que facer é o Ministerio. Digamos o que digamos. Temos capacidade ou non temos capacidade? Bueno, gastamos nesto, vámoslo enseñar. Aquí tedes os 23 nós de acceso de transición xusta que ten Rede Eléctrica. Esta información é do 1 de setembro, a máis actualizada. Aquí é onde Rede Eléctrica di que capacidade ten cada nó. 23. Vedes que sin barras de ningún tipo, diferencianse entre técnicas ou tecnoloxías de bombeo, tecnoloxías de parque eólico, parque fotovoltaico, son as dúas barras que tedes aí, pero vedes que as pontes, cero. Para unha ou para outra, cero. E tedes outra flechiña aí marcada que pon no Mudéjar. Almería. Andorra, perdón. Vale. Ten capacidade. Ten capacidade despois de facer o concurso de transición. Ten máis capacidade o no Mudéjar que o no das Pontes. E o no Mudéjar xa fixo o seu concurso de transición. E o resto, como vedes, teñena, e moi sobrada. Só hai 3 sitios que non teñen capacidade. E o único que non ten alternativas é o das Pontes. Os outros, todos, teñen alternativas. E esta é a situación do nó das Pontes, según o criterio técnico. 1400 sería o que deberíamos de ter. Bueno, pois Rede Eléctrica utiliza 3 criterios, non un, 3. E dos 3, colle aquel máis restrictivo, o que nos dá 0. Pero que hai outro que nos dá 1200. Hai outro que nos dá 400. Pero non, vaise o de 0. Ese é o criterio. Oye, se somos un nudo de transición xusta e necesitamos medidas que superen os efectos negativos dos peches das centrais, non tería que haber un criterio favorable, discriminatorio, positivo para esos nós? Pois mira, cos 3 criterios que está aplicando Rede Eléctrica, teríamos un de 1200. Por que non colle o de 1200 para os nós de transición? Non só para as pontes, Digo, para todos os nodos de transición xusta. E o resto da rede que dependa destes criterios. Por exemplo, Por exemplo. Logo, bueno, criterios técnicos non nos valen. Nós facemos política, os políticos e as políticas son os que determinan cales son as medidas que se deben de adoptar e non perdamos de vista. A nós díxesenos, por activa, por pasiva e por escrito, ainda podedes consultar hoxe na página web do Instituto de Transición, que a nosa grande fortaleza, a nosa grande oportunidade era o no de acceso de evacuación, os 1400 megavatios. Por que ora nos din que non o temos? Cal é a diferencia? Quen ten esa capacidade? Donde vai? E por iso nos pedimos isto, para que se nos aclare tamén, e creo que temos criterios políticos de abondo para darlle a volta a todo isto. E máis, si quixéramos, hasta a propia autorización de peche dos grupos lle podíamos dar a volta, ou cando menos darlle traballo, preocuparnos dela, como se fixo co procedemento ambiental. A única central
que seguiu un procedimento ordinario foi a das Pontes. Por qué? Porque houve preocupación por elo, porque traballamos nelo, porque nos implicamos nelo, e ao final non quedou máis remedio. Outra cousa é para que vale o quelo. Pero se o facemos desa maneira, somos capaces de tirar para adiante. Outra cousa é que queramos asumir criterios técnicos indiscutibles. Entonces, ou nos matriculamos todos en enxeñería eléctrica ou electrónica, ou entonces non temos nada que pintar. Por certo, nunha reunión en Santiago, donde estaba o Colexio de Enxeñeiros de Galicia, o propio colexio, enseñándolles esta información, dixo que non comprendía que pasaba con esos 1.400. Por que quedábamos a cero? E é o colexio de enxeñeiros, técnico. Pero non só eso. A propia Endesa, que ten aí 500 e pico megavatios asignados, non sabemos como, 500 en este momento nos parques que ten autorizados, Ana, nos que ten ahora mismo autorizados, 500, foi a máis, por algúns xa lle dixeron que non, algúns están en este momento, non creo que vayan para adiante, non creemos, non? Pero a propia Endesa tamén manifesta que habría que mirar que pasa con eso. A propia Endesa que ten 500 e pico, porque tamén se nos dixo, oye, se o de Endesa non vai para adiante, tampouco se recuperan. O sea, temos 1.400, pecha a central, cero. Por qué? Non, porque hai parques eólicos por aí. De quen? Pois 500 e pico de Endesa. Bueno, e se os de Endesa non van para adiante, cero. Como? Cero sempre. Cero. Logo, hai lista de agarda aí. Hai parques eólicos esperando, empresas esperando para engancharse sin pasar por un concurso de transición. No, nos eso non admitimos. Entonces, como non admitimos, nos decíamos, temos que actuar nas tres frontes que temos. E as tres frontes son Ministerio, Xunta e o propio Concello, que tamén ten competencias. E temos que admitir tamén, de unha vez por todas, que non só vamos a depender do que nos traian. Vamos tamén a desenvolver o noso. Entonces, nesa línea, as propostas claras. A primeira, dirixida ao Goberno do Estado. Mantemento dos 1.400 megavatios de evacuación da central térmica de carbón das Pontes, no nó de transición xusta, as Pontes, aínda que eles lle chaman puentes, as Pontes 400 kilovoltios. E convocar de forma inmediata e urxente un concurso de transición de 700 megavatios dos grupos 3 e 4, tal e como se fixo no de Andorra Teruel, mantendo disponibles para o sistema os dous grupos restantes, atacando ata que non se garantan as condicións socioeconómicas precisas para unha verdadeira transición coa execución dos proxectos alternativos de continuidade, momento no que a súa capacidade sairía a concurso. Que lle pedimos tamén, ou que lle demos de mandar ao Goberno do Estado, algo que xa tamén fixemos, que foi que convoque de forma urxente e inmediata a Mesa das Pontes, e que en esa Mesa das Pontes convide a rede eléctrica, para que esteña ali e explique o que teña que explicar, con criterios técnicos, pero que o explique. Despois trasladámoslle tamén a Xunta. A Xunta tamén ten as súas competencias. Que lle pedimos? Pois na línea que se falaba antes aquí. No seu momento, cando foi o plano de desenvolvemento, hubo un organismo que foi moi importante aquí, que foi o que lle chamaban a Comisión Executiva, que era Xunta, Endesa e sindicatos. Conocédela ben, porque sempre unha loita por incorporar o Concello aí. O Concello iba de convidado en ocasións. Bueno, pois nós pedimos recuperar ese tipo de instrumento, pero co Concello, evidentemente. Entón, o que pedimos é que se constitúa unha comisión Xunta-Concello, organizacións sindicais, para o seguimento dos proxectos industriais. Por que non metemos aí Endesa? Home, porque Endesa é responsable, como dicía Ana, dunha parte de proxectos. Por certo, do Futuré. E o Futuré de Endesa en este momento é 5 parques eólicos, o proxecto de logística de Portorroibo, cando seña, non? E o desmantelamento. Ese é o compromiso que ten Endesa aquí. Central de hidróxeno? No. Central de biomasa? No. Ese é o compromiso que ten Endesa. E cando hai chan industrial, vendelo para outros proxectos. Ese é o compromiso de Endesa, non?
Ben, que pedimos? Que esa comisión non seña un día, non, que se constituya e que se reúna periódicamente, como mínimo mensualmente. ¿Para qué? Seguimento de proxectos, para que todo o mundo sepa e se force tamén a situación dos proxectos, non? E despois traémoslo ao pleno, ao Concello. Pois pedimos que se crea a Comisión Especial de Transición Xusta e do Plan Estratégico de Actuacións, por aquilo que decíamos antes. Está ben ver que pasa co resto, pero vexemos que podemos facer nós co que temos aprobado entre todos tamén aquí, non? Facer unha primeira reunión urxente xa no mes de setembro para ver situación administrativa do proxecto de desmantelamento, que xa falamos del, pero queda moito que falar, do concurso de transición xusta, dos proxectos industriais que se están a tramitar ou a anunciar, e da situación do solo industrial e das actuacións do plan estratégico. E despois a realización dun acto público informativo neste mes de setembro para aclarar como está toda a situación do desmantelamento e demais. Esa é a proposta que temos, que creo que cubre un pouco todo o que estivemos falando aquí, non? Bueno, a ver, por aclarar certas partes da túa intervención, Kiko, dá a impresión de que estás debatindo con nós sobre a necesidade ou non de capacidade do no. Eu non dixen en ningún momento que non tiveramos nada que facer. Ao revés. O que dixen é estamos, de feito, elaborando xa un informe, igual que fixemos co estudio de impacto ambiental, para poder ir ao Ministerio e xuntarnos con Red Eléctrica e con datos técnicos que son os que se aplican para resolver as capacidades dos distintos nós, poder defender os beneficios que tería o aumento desa capacidade no nó das Pontes, para as Pontes e para o territorio. Foi o que dixen, o sea, é que non tes nada que debatir con nós, porque, lóxicamente, o que vamos a defender sempre é o que sexa máis beneficioso para as Pontes. Que non hai nada que facer? Pois non o sei se o hai que facer ou non. Lóxicamente que o vamos a pelexar? Sí que o vamos a pelexar, pero tendo claro que se esa decisión se a toma Red Eléctrica ou ese informe o elabora Red Eléctrica en base a criterios técnicos. Foi o que dixen. Outra cousa é a nosa postura e a nosa posición como parte política, na que, lóxicamente, nos o vamos a solicitar. Pero coa realidade, sendo conscientes da realidade. E sobre o tema dos proxectos, mira, a reunión que mantiven en Santiago en agosto foi unha reunión primeiro para coñecer o novo director de Industria, que bueno, non o coñecía desde que Paula Uría bueno, cambiou no posto, e foi unha reunión máis ben informal para interesarnos pola situación e o estado dos distintos proxectos. Reunións que solicitamos a menudo. E como che decía, o que nos trasladaron era que en outubro tiñan pensado ter finalizados xa algún dos procedementos e que no mes de setembro poderíamos solicitar unha xuntanza na que, por suposto, estaredes invitados, como estuveste de sempre que houve xuntanzas deste tipo, para ver a situación dos trámites administrativos dos procedementos. A reunión que se mantivo cos distintos promotores se mantivo solicitada por Seara. Asistiron distintos representantes de Seara e Coempo e distintos representantes das empresas promotoras dos proxectos. Por eso non se vos convocou, non porque fosemos nosos convocantes e excluíramos a Naide, ao revés, porque sabes que en moitas ocasións, hasta para visitas informales, vos avisamos sempre. Creo que nese sentido, como ben decías, traballamos desde o primeiro momento da man e o vamos a seguir facendo, porque entendemos que o bon e que todos temos os mesmos intereses. Podemos ter ás veces distintos puntos de vista, pero intereses está claro que vamos a ter os mesmos, que é o beneficio das Pontes. Querrían intervir. Vamos a ver,
creo que ainda que se falou por riba de un tema que para mí é absolutamente trascendental e o que debería ocuparnos por riba de calquera outra cuestión son o estado de tramitación dos proxectos, porque ao final é o que a xente espera, o que a sociedade espera e o que vai a decidir o futuro desta vila. É dicir, se hai proxectos alternativos de tanto calado industrial que podan sustituir ou incluso aumentar a potencia industrial e o peso económico na vida xa non só das Pontes, sino de toda a comarca, ou pois non vamos a ter ese tipo de proxectos. A sorte é que temos en riba da mesa proxectos industriais que son tractores dunha economía. É dicir, temos a sorte de que falamos de proxectos que superan os 1.000 millóns de euros, que superan moitos postos de traballo ao millar, e que cada un deles teñen un sector estratégico distinto, e que cada un deles ten unha tramitación distinta, a data de hoxe ten unha fotografía administrativa distinta. Eu creo que quixera deixar de aproveitar o pleno para falar sobre todo esta cuestión, máis alá que o tema do nudo de transición. Eu creo que hai que centrar ben a cuestión, desde o meu punto de vista, respetando o que dis Kiko. Creo que o Instituto de Transición efectivamente meteu a pata cando dixo, nos deu unha expectativa enorme de que iba a haber un nudo de transición, que o procedimento, ademais, creo que totalmente acertado do Ministerio de Transición Ecolóxica, que o mecanismo de acceder ao nudo de transición xusta é unha ferramenta moi poderosa para obrigar a crear postos de traballo industriais, sin dúbida alguna, e me pareceu que a modificación legislativa que foi esa ministra da que fala Mari, a que efectivamente impulsou esa creación de ese mecanismo de que os nudos de transición xusta signifiquen que teñan prioridade aqueles proxectos industriais que xeren emprego donde pecha unha central térmica. Creo que é absolutamente xusto. Compartimos eso desde o principio, como non pode ser de outra maneira. É así. E se aprobou. Non existía esa norma. Non existía ese Real Decreto. Se aprobou ese Real Decreto que regula esa figura. É certo que o Instituto de Transición, cando vai polos territorios, pois igual que pasa en Compostilla, que é unha central térmica hermana, donde moitos ponteses acabaron ali, e onde moitos ponferradinos e ponferradinas viñeron aquí ás Pontes a vivir e se quedaron, non? Por tanto, están pasando o mesmo proceso. Naquel territorio se dixo que iba a haber nudo de transición e que iba a ser unha oportunidade, nas Pontes se dixo que iba a haber nudo de transición e que iba a ser unha oportunidade, na Robla tamén se dixo que na Mudarra iba a haber nudo de transición e que iba a ser unha oportunidade, e efectivamente a realidade é que despois quen ten a competencia en supervisar, en xestionar a rede eléctrica nacional, cando se consulta, di que en estos nudos que acabo de decir, en Compostilla, na Mudarra, da que se suministra ou engancha nese nudo tanto a Robla como Velilla, como algunha outra central térmica máis pequena, non teñen capacidade. Os criterios que están informados no informe da rede eléctrica de 17 de xuño de 2021, absolutamente imparciais, evidentemente, porque son os técnicos da Dirección Xeral de Operacións de Rede Eléctrica os que firman ese informe, con toda a responsabilidade legal, penal de informar algo que non sea certo. Eu non me considero con capacidade, Valentín González Formoso, ningún dos concelleiros e concelleiras do Partido Socialista de Galicia aquí nas Pontes, nos consideramos na capacidade de discutir se hai capacidade técnica ou non hai capacidade técnica no das Pontes. É que non vamos perder un segundo neso. Non vamos perder un segundo, porque dá igual o que digamos. Non hai capacidade, porque o di a Dirección Xeral de Operacións de Rede Eléctrica. Non hai capacidade. Pero non o di a nós, o di aos interesados. E cando emite un informe un operador de sistema e o firma e o asina, incurre nunha responsabilidade brutal, persoal. E, por tanto, é como cando se lle pide á Seguridade Social cantos anos de cotización teño. Nairo discute. Son os que di a Seguridade Social, non? Por tanto, pode haber un erro concreto, pero non é o caso. E se dictamina nese informe oficial que a Mudarra, na Robla, Central da Robla, Central de Velilla, nudo de transición, cos criterios de potencia, de cortocircuito, de criterio estático, de criterio dinámico, o cuarto criterio de situacións de nudo e o quinto que determina a capacidade de acceso disponible, 0. Según os tres criterios de rede eléctrica, na Mudarra, na Robla, Mudarra a 200 kV, Mudarra a 400 kV, Compostilla
a 200 kilovoltios, a 400 kilovoltios e as pontes a 400 kilovoltios capacidade disponible cero. Esa é a fotografía administrativa oficial. Dito eso, metedura de pata do Instituto nese sentido, sin dúbida alguna, o cabreo correspondente pola nosa parte, por suposto. Segundo, non comentamos outra vez o mesmo erro de xerar unha expectativa que non se vai a dar. Non comentamos o mesmo erro. Eu entendo que, dito eso, si é certo que a política ten que funcionar. Ten que funcionar. Pero non ten que funcionar para pasar por riba dos técnicos, porque eso non vai a ser posible. Nin para esta fotografía coa normativa actual. O que sí que é certo, que decía agora Ana, é que o Ministerio pode impulsar, se a Comisión Nacional do Mercado de Competencia así o estima e así o acepta, e valora que un organismo autónomo e independente no seu criterio, como ben sabemos, acepta esa comisión de negociación que rebaixe non só para os nudos de transición, sino para todos os nudos do Estado, rebaixe as garantías que supón a determinación desos tres criterios, como digo, de potencia, de cortocircuito, de criterio estático e criterio dinámico nos nudos de transición. Si se rebaixa esa garantía, que significa pois unha aposta política, pero tamén co seu risco, que non vai a incurrir ningún ministro, xa seña o Partido Popular ou do Partido Socialista ou do BNG, non vai a incurrir ningún ministro sin soporte técnico, ningún. Nin o Conselleiro de Industria vai a dar unha autorización de enganche a unha liña de media tensión aquí en Galicia sin o soporte técnico da súa subdirección xeral. Nunca vai a ocorrer. E, por tanto, hai que pelexar, porque, ademais, esa é a intención, e, por tanto, que se acelere a intención do Ministerio en convocar esa comisión que permita rebaixar esos criterios. A nós nos viría moi ben, pero nós non temos que firmar esos informes. E, por tanto, non engañemos tampouco á sociedade. Naide vai a rebaixar os criterios de garantía nun nudo de transición, seña de transición ou non seña de transición, se non hai un soporte técnico que faiga, así de claro. E non vai a sustituir un informe que faiga o BNG no Parlamento de Galicia ou que faiga o Partido Socialista de Galicia na Diputación. Non vai a ser. Entonces, eu creo que me parece o que Diana moi correcto. A ver, neste tempo, lóxicamente, nós con Rede Eléctrica, coa presidenta da Rede Eléctrica, falei 2 ou 3 veces deste tema. Falei co director xeral de operacións. Falei co delegado regional de Galicia Asturias de Rede Eléctrica anterior, recentemente xubilado, varias veces, varias ocasións. E o criterio era sempre o mesmo, desde o punto de vista técnico. Ahora, tamén falei coa parte política, polo que dis, Kiko, porque sei que impulsala. E chegar hasta onde se poida. Intentar ter a convicción clara de que pelexamos porque creemos que é xusto, e intentar ter a convicción clara de que te vas o día de mañá coa convicción de que intentaches conseguir un tratamento idóneo para un nudo de transición nas Pontes, en Mudéjar, na Robla ou en Compostilla, lóxicamente tendo en conta que vai haber condicionantes técnicos e, por tanto, sobre esos non vamos a ser capaces de pasar. Pero, a pasar esa páxina, a que máis me importa a min, sinceramente, é a tramitación dos proxectos industriais. Todos e cada un deles está en tramitación administrativa. Eu entendo que queres decir que a declaración de proxecto estratégico, xa sea na fórmula de proxecto de interés autonómico ou na fórmula de PIE, de proxecto de interés estratégico, son xa de por sí un tratamento administrativo onde as empresas que presentan a solicitude non presentan unha instancia no Concello, presentan unha instancia na Xunta de Galicia que debe de conlevar o proxecto detallado, cunha inversión que no caso de Century son 2,4 millóns de euros, no caso de Reganosa 1 millón de euros, e no caso de Ence outro millóns de euros xa investidos para poder facer esa solicitude. No caso de Universal Craft, non sei cal é o coste, porque non o trasladaron, é menor porque non requiren o proxecto detallado, sino un proxecto básico ou memoria explicativa da mesma, para que vaya ao Consello da Xunta de Galicia. Por tanto, me parece suficiente tramitación administrativa para considerala como tal, ir a un Consello da Xunta de Galicia que, lóxicamente, non aproba as cousas ao tuntún, sino que aproba con un expediente administrativo aberto. Pero entendo que o que queres decir. Te refires ás autorizacións sectoriais de todos os organismos que teñen que intervir para autorizar un proxecto que se vai a implantar ao lado dunha lámina de auga, que se vai a implantar ao lado dun regato de auga, que se vai a implantar preto de zonas de cautela arqueolóxica ou que se vai a implantar en zonas que teñen impacto visual e paisaxístico. En ese caso, todas menos Universal Craft están en tramitación. No caso de Ence, que decías, sí está en tramitación. Te pido que podas comprobar o Diario Oficial de Galicia, donde eu teño na man, e donde a Ence solicita concesión de caudal de auga ante Aguas de Galicia, e Aguas de Galicia está precisamente a tramitar
O mesmo, caudal de agua solicitado é o 0,1 metros cúbico segundo pedido por ENCE. A clave do expediente, xa digo, é a DH A15, non digo para facilitar, porque o vas a mirar e che facilita moito, non? DH A15 91 492. Esa é a clave do expediente administrativo aberto ante Augas de Galicia. Por tanto, todos están en tramitación administrativa. E descoñecemos o detalle das mesmas. O que sí sabemos é que están en risco todos os proxectos por a ralentización administrativa. Que xa digo de data de hoxe, non é culpa de naide. A Xunta de Galicia está absolutamente implicada nos proxectos. Absolutamente implicada. Pero os trámites teñen os seus tempos. E nos gustaría que, igual que estamos pedindo para o nudo de transición, pois implicación política, nos gustaría que houbera implicación política para que un trámite ante Augas de Galicia que pode levar un ano, neste caso poda levar 6 meses. Que un trámite que ante a Dirección Xeral de Industria poda levar un ano, neste caso poda levar 6 meses, porque deso depende precisamente que os proxectos se fagan realidade canto antes posible. Reganosa ten unha subvención concedida 24 millóns de euros, que necesita cumprir prazos para poder disfrutar desa subvención para que teñamos nas Pontes a primeira planta de hidróxeno de todo o noroeste de España, non? E me preocupa enormemente a metedura de pata da Xunta de Galicia. Eu dixen xa, eu transmitín a propia Xunta na persoa do seu conselleiro responsable de Educación, Román Rodríguez, e tamén de Cultura e Patrimonio, e coa declaración BIC. Unha auténtica metedura de pata. A todos nos gustaría conservar a chimenea nas nosas casas. A todos. Pero, como ti ben dis, Kiko, aí hai un polígono industrial xa de facto. De facto, que con poucas modificacións de infraestructuras de acceso temos medio millón de metros cuadrados disponibles para novos proxectos industriais pegados a unha autovía. Por tanto, terá unha demanda brutal, dito polígono, que está absolutamente posto en risco, porque esa chimenea cuyo coste de sostenimento de seguridade é altísimo, vai a ter unha área de cautela que significa que non se pode traballar ao redor da central. Evidentemente, unha pequena pedra que caiga desde o alto da chimenea pois pode poñer en risco calquer persoa que pase nun área bastante importante, non? Por lo tanto, nós dixemos que íbamos a pelexar con todas as forzas, incluso coas forzas do propio pobo, para que este expediente non fora adiante. Porque eso significa anular a posibilidade de 500.000 metros cuadrados, significa, ademais, que nadie se vai facer cargo dese ben de interés cultural, o coste de mantenimento é altísimo. Eu recordo que dimos licencia hai 6-7 anos para pintar a central térmica, a chimenea. Pintar a chimenea costou 2,5 millóns de euros. 2,5 millóns de euros. Quen vai a sufragar os gastos de sostenimento e de seguridade desa chimenea cando todos os bens de interés cultural estaban abandonados por Galicia a súa sorte? Quen o vai a facer? A quen se lle ocurre esa barbaridade? Nin o propio conselleiro estaba ao tanto da cuestión. Esta é unha cuestión de algún técnico que se levantou pola mañá que dixo que a chimenea era un elemento a protexer. Pois probablemente seña certo, pero o pobo está nun momento no que ten que escoller o seu futuro. O pobo está nun momento onde ten que priorizar as súas decisións. E a decisión é ou chimenea ou 500.000 metros cuadrados de chan industrial. Por lo tanto, nós, como goberno municipal, o temos claro. E así vamos a pelexar e vamos a pedir o apoio de todas as forzas políticas e, lóxicamente, da sociedade da nosa vila. Insisto, nos gustaría, e me parece ben o que propongo BNG, de crear esa comisión xunto coa Xunta de Galicia para coa que, neste caso, xa digo, temos todas as mellores vibracións, nin a máis mínima crítica, salvo no tema da chimenea, que é un tema que creo que é máis técnico que político, tamén o digo. Pero, en cualquier caso, sí, temos que pedir, o estamos pedindo constantemente, eu cada vez que vexo o presidente da Xunta, yo pido, e ademais me consta que vai a vir por as Pontes nos próximos días, queremos que se impliquen en acelerar os trámites administrativos en todo o que poidan. Sei que non é doado, sei que non depende nun momento determinado de criterios políticos na súa totalidade, e hai que respetar os criterios técnicos, pero os prazos son fundamentais para que os proxectos señan canto antes realidade aquí na nosa vila. Sí, Kiko. No, remato rápido. Bueno, primeiro, sabes, conócenos, non? Conocémonos ben, e sabes que nos rigor nas cousas poñemos. Podémonos equivocar, non? Algúnha vez nos poderemos ter equivocado tamén, pero rigor temos, Rigor temos. Claro, se me dice ahora que o expediente que teño que consultar
e o expediente de ENCE de solicitude de caudal de auga do lago, entón vamos mal. Eu sei que sabemos que ese está. De feito, non o de ENCE, o de Century, non? O de H2Pole, tamén, o de Mactel no seu momento. Sabemos que ahora os tres, Century, ENCE e H2Pol, están pendentes aínda dunha resolución. Onte no pleno comentáchedes que estiveran por aquí os de Augas de Galicia para ver ese tema, onte ou antonte. Bueno, igual era unha reunión a que non tiñamos que ir tampouco, non? Pero bueno, estiveron por aquí. Quere decir que aínda non teñen concedida a auga tampouco. Ese é outro factor. Conocemos algún informe xa previo e esta historia. Pero non, cando estamos falando dos expedientes, non estamos falando do expediente de concesión de auga. Estamos falando do expediente que se tramita de información pública como proxecto de interés estratégico, donde aparece un documento básico do que é o proxecto técnico, donde aparece o estudio de impacto ambiental, vale? E son as consultas previas para despois un trámite ambiental posterior, por moito pie que seña. O trámite ambiental non lle van a quitar, ten outras ventaxas. Por certo, levan como pies outubro de 2022, setembro de 2022, é certo que están calificados como tal, pero desde setembro, vai un ano, E iso non sei se é asilización, non sei, pero vai un ano e quedan trámites, non? Despois, preocúpame tamén moito que digas que non engañemos a sociedade. Imagino que te estás referindo a nós cando decimos o 2.400 megavatios, non? Vale, pois entón non me meto por aí no de engañar a sociedade. O desío dos proxectos tampouco son garantías, insisto. Century tivo o mesmo proxecto para implantar en Estados Unidos. E xurdeu algo por ali que foi unha confrontación entre Estados Unidos e China que motivou que Century levantara ese fora e quedaron sin proxectos. Vai haber aquí algún enfrentamento entre o Estado español e China? Pois non sei, pero desde logo son incertezas que nós non vamos a poder controlar tampouco, vale? Logo, nós o que estamos pedindo son as garantías, e as garantías é o concurso de transición, que é o que nos avala. Iso que estamos dicindo, nós non nos opoñemos en ningún momento a ningún dos proxectos, pedimos comisión de seguimento de proxectos, donde queremos estar, evidentemente, ou cando menos que se nos informe, non? Por qué? Porque tamén acreditamos nos proxectos. Sabemos a importancia que teñen esos proxectos, pero sabemos tamén das dúbidas que teñen os proxectos de por sí, non as que poñamos nós, non as que lle estamos poñendo nós. Nós nos queremos poñer en dúbida. Decimos que hai incertezas, e esas incertezas non nos poden xogar o noso futuro. Queremos as garantías, e as garantías están no concurso, non? Non fomos nós tampouco que nos dixemos que en setembro, non sei se era Century, xa estaba empezando a obra, non fomos nós. Bueno, nós non fomos, desde logo, non? Despois, no rigor que decías, claro, non sei a información que consultaches, pero desde logo nos nodos de transición xusta non é correcto que dixaches, Valentín. É dicir, non son eses os nodos. O de Robla, por exemplo, ten capacidade, hai para o concurso. Robla 400 teno. Que nos non teñen son Compostilla 400, Montearenas 400, Pinar del Rei 220 e As Pontes. Data 1 de setembro, que é oficial. Modifícase todos os meses. A principios de mes sale na web de Rede Eléctrica, que xa nos dixo nós que miráramos ali se tiñamos algunha dúbida, non? Unha boa explicación. Por certo, nós con Rede Eléctrica tamén tiñamos reunión antes das municipais. O que fixeron foi trasladala sin día. Ainda non sabemos cando nos vai a tocar. Pero claro, é un criterio técnico dos nodos de transición, sí. Pois mira o reparto dos nodos de transición que hai a nivel de Estado. Este é o reparto que hai de nodos de transición, con capacidade e sin capacidade. É fácil de ver onde estamos nós, a barra máis baixa. Os que menos temos, xunto con Castela-A Mancha, que só ten un. Vale? Pero non só eso. Si miras tamén a participación do país na capacidade, é esta. Tamén a barra máis baixa de todas elas. De todas elas. E non só eso, se analizas no de transición xusta, por separado un de outro, e miras as capacidades que teñen, hainas por encima de 1000, hainas entre 500 e 1000, hainas de menos de 500 e hainas de 0. Pois aí estamos nós de 0. As barras vermellas son as que máis capacidade teñen. Ninguna en Galiza. Ninguna. Logo, é un criterio técnico, sí, pero que non nos beneficia, desde logo, Non sei por qué, pero non nos beneficia. E ese criterio técnico firma o alguén que ten incluso pena de cárcere e é un técnico e ten que firmar? Sí que o firma. O operador do sistema firmou un informe en febreiro de 2020 dicindo que a central térmica se podía pechar. Febreiro de 2020. O 27
7 de xunio xa firmou outro informe. É dicir, Rede Eléctrica firmou ata 4 informes para o peche da central, desde o 2020 hasta o último que emiteu, que, por certo, foi xunio de 2023. 4 informes distintos. Claro, o contexto cambia. Coño, pois no resto tamén pode cambiar. E, desde logo, nós estamos na política. E o noso papel é político. E creemos que a política soluciona os problemas. Porque senón non estaríamos en política. Nós estamos para xerar. Non queremos engañar a ninguén. Hai capacidade. Que estades facéndose algún informe? Pois gustaríanos conocer quen está facendo ese informe, que visión lle estades dando, se é un informe técnico, xurídico, ambiental, que tipo de informe é. Porque cando foi o de peche da central, na tramitación ambiental, non fixo falta un só para facer o informe. Fixeron falta varios, e conseguiuse o que se conseguiu. Logo, as visións conxuntas sempre benefician. Nós o que estamos propoñendo con isto é a nosa intención e as ganas de seguir traballando no tema, pero ordenadamente. Porque creo que tenemos que poñer orden. Neste pleno que levamos aquí, díchedes máis información que a que levades dada desde xunio hasta hoxe. Nós non tiñamos toda esa información. Desde xunio, sendo importante como é. E non tiñamos. Tuvemos que obligar a un pleno para falar disto e recibir a información toda que nos estades dando, que se dá un día tomando un café. Tomando un café, se fai falta. Nós queremos colaborar, o que estamos pedindo que nos deixedes colaborar, nada máis. Aportamos. E, desde logo, e que quede claro, non queremos engañar a naide. De feito, pedimos que se faiga un acto público. Se queremos un acto público non será para engañar, non? Bueno, estaba revisando precisamente os nudos de transición. Es decir, en Galicia hai moitos nudos de conexión eléctrica, aunque podes imaginar, non de transición, pero moitos nudos de conexión eléctrica. Solo mirar nos primeiros, aparece Abegondo no informe da Rede Eléctrica con 432 megavatios libres. Temos a mala sorte de que estamos nunha zona eólica, probablemente máis alta da provincia da Coruña, e, por tanto, donde un se achega ao casado pode ver a cantidad de instalacións eólicas que hai ao redor. É imposible non velas, non? Por tanto, ten sentido de que haxa un colapso aquí, claramente, neste nudo. Non hai tantos parques eólicos na zona da Costa da Morte? Evidentemente non. Non hai tantos parques eólicos no interior da provincia? Evidentemente non. Onde están os parques eólicos? Nas zonas altas. As zonas altas da provincia da Coruña chámase As Pontes, chámase Ortigueira, chámase todo ao redor do noso concello, Cerdido, Xermade, Muras, etc. Non? Por tanto, eu creo que, volvendo á cuestión, o importante, o que a nós máis nos preocupa, máis que o nudo, que, por suposto, continuaremos con esa prospección de posibilidades, vamos a chamar así, prospección de posibilidades, intento de que, a nivel do Estado, que non va a facer nada para As Pontes, evidentemente, a Rede Eléctrica é nacional, os nudos os hai en todo o Estado, acabo de poñer exemplos de nudos de transición que están a cero, non obviabas na tua explicación a de Compostilla, que probablemente é o exemplo que máis vai a relacionar As Pontes. As Pontes e Compostilla probablemente son os povos que nunca se hermanaron políticamente, pero sí que se hermanaron social, económica e enerxéticamente. Por tanto, creo que Cerceda en Galicia e Compostilla no resto de España nos poden valer sempre como exemplos. Están igual que nós, non teñen nudo de transición. Ali tamén goberna o Partido Socialista, ali tamén hai además un alcalde que además de alcalde é amigo e que leva ao noso lado pelexando en distintas cuestións durante moitos anos. Aí hai un alcalde que tamén pide que ese nudo pois seña rebaixados os 3 criterios que utiliza a Rede Eléctrica para que se poida aproveitar dito nudo de transición nunha subasta. Pero insisto, non nos vamos a engañar, nin nós non vamos a decirle a xente que isto é doado, que van facer un plan para As Pontes concreto de cambio de criterio nunha rede nacional que ten que respostar a un equilibrio de suministro en todo o Estado. En todo o Estado. Rede Eléctrica só hai unha para toda España. Igual que hai unha seguridade social que ten que respostar co mesmo criterio en todo o Estado. E aquí a Rede Eléctrica resposta en garantía de suministro a todo o Estado. Cando cambie un criterio o vai a cambiar para todo o Estado. E, polo tanto, cambiar eso desde As Pontes non vai a ser nada doado, cando encima non só é que teñas un ministerio ni unha rede eléctrica en frente, sino que tes unha Comisión Nacional do Mercado de Competencia que vela, ademais,
por esa garantía de suministro que vela, ademais, polo cumprimento da normativa europea de competencia e de suministro, que, lóxicamente, vai imperar sempre nun expediente deste tipo, e, por lo tanto, eu, en calquer caso, o que sí depende de algo máis cercano a nós é que os proxectos se fagan realidade. Se faigan realidade. Que co subasta do nudo podemos ter máis proxectos? Por suposto. Que son máis garantistas? Estou de acordo. En calquer caso, eu tamén apreciaron a cuestión. Eu falei con Alfonso Rueda, falei con o vicepresidente da Xunta de Galicia de Economía, e antes de adxudicar os parques eólicos que presentaban como proxecto industrial nun concurso, porque son dun concurso. Century é un proxecto que Endesa trae e que presenta como seu proxecto industrial para que lle adxudiquen megavatios eólicos nun concurso. Así foi. E, por tanto, Endesa obtén autorización para implantar 900 megavatios eólicos en toda a contorna, en Galicia, porque presenta Century como proxecto. E eu preguntamos no Parlamento de Galicia, pero preguntei personalmente a Alfonso Rueda en Vigo, estábamos en Vigo, e preguntei a Paco Conde aquí nas Pontes 2 veces se hai garantías, e preguntei a directora xeral anterior, a Pablo Uría, se había garantías cando un axudica esos parques conforme ese proxecto, se hai garantías, e me dixeron que sí, legais. Pero está aprobado no Consello da Xunta de Galicia esos parques eólicos, e no Consello figura que é porque instalan as pontes Century Tires. E se non se instala, ten as consecuencias. Por lo tanto, non é que dieron os parques eólicos a dedo a Xunta de Galicia, é un concurso. En esa subasta, Endesa presenta para que se declare estratégicos eses parques eólicos e teñan posibilidade ambiental de ser tramitados, presentan este proxecto a cambio. Por lo tanto, eu creo que a parte da proposta do BNG, a parte máis importante é formalizar e oficializar o que estamos facendo como goberno municipal que somos goberno municipal. E, por tanto, é a nosa obriga e a nosa prerrogativa ter interlocución directa coas administracións e lóxicamente, informar. É certo, informar, como sempre, informamos e o sabes perfectamente, non? Ao mellor, pois neste verán menos, pode ser, pero en calquer caso a información sabes que, ademais, a nutres con moitos criterios positivos, outros non estamos de acordo, outros son inviables, pero de eso se trata, non? Por lo tanto, me parece moi acertado formalizar e oficializar ese comité de seguimento que pode garantir a viabilidade destes proxectos que teñen o máis difícil feito, que é unha empresa solvente detrás e os recursos económicos para implantarse. Non están esperando axudas públicas. Non? Por tanto, coincido en moi boa parte da exposición, Kiko, coincidimos en moi boa parte das propostas de acordo e, por tanto, bueno, pois procedemos a votación. Un momentillo solo, por favor. No, a ver, é que é importante. Acabas de facer un cambio de campo de xogo. Pasáchelo aos novos de transición, deixáchelos fora e falamos de novos de evacuación. Mira, a nivel de Estado, creo que anda en 940 e pico nos de acceso. Dos cales 17 están en Galiza. E desos 17, 9, creo recordar, están sometidos a concurso, a poxa. Vale? Pero aquelo de que temos a mala sorte de estar nun territorio eólico, entonces, no. Mira, nos concursos, nos dos de transición xusta, este é o reparto. Son 23. Dos 23, 9 están en Castela e León. 9. Castela e León creo que tamén ten recurso eólico. Creo. En potencia, supéranos. En xeración eólica non, pero en potencia sí. E ten 9. Nós temos 2, porque tiñamos esas dúas centrais aí tamén, non? Logo, eso non é tan correcto tampouco. E despois, só unha precisión. Non houve ningún concurso eólico, O último concurso eólico que houve en Galicia foi da época do bipartito, que recordarás, e despois a nivel de Estado o último foi o ano pasado e quedou baleiro. Prácticamente non se presentou ninguén. Eran para facer PPAs e estábamos, bueno, para ofertar a enerxía e falábamos de 45 euros megavatio. Claro, preferían ir a PPA que lle daba máis xogo. Eso foi o que pasou. Por certo, Endesa, Century, é unha PPA, e iso foi o que lle permiteu á Xunta dar o informe favorable para que o Estado puidera autorizar hasta agora administrativamente ese parque, pero non houve ningún concurso, todo o contrario, todo o contrario. E ademais son contratos privados, Century, Endesa, pero que van a ter o beneficio
de utilidade pública, expropiación e todo o demais, non? E esa mesma PPA que fai Endesa con Century, o que fai con Alcoa, podía facela con calquera outro eólico feito. Comentábamos antes de empezar aquí, o último caso conocido é unha farmacéutica que traballa, holandesa, para máis dato, que traballa a nivel europeo e para todos os seus centros de traballo acaba de facer PPAs con eólicos en Guadalajara, en Valencia e en Zaragoza. E non son novos, xa estaban funcionando tamén. Logo, o recurso do PPA, a enerxía para Century, para o que faiga falta aquí, hai. Temos 3,88 gigavatios eólicos instalados no país. Non sei. Bueno, por rematar, simplemente decir que efectivamente non é o término non é concurso eólico, efectivamente, porque non é un concurso, tes toda a razón. O que si é certo é que había competencia nos proxectos e a Xunta de Galicia para tramitar a declaración de impacto ambiental emitir a día que é necesaria para manter aberto o dereito de conexión efectiva con rede eléctrica. Sabes que se esgotaba o prazo en marzo, se non recordo mal, e a Xunta de Galicia priorizou nunha especie de concurso non formalizado, priorizou aqueles que presentaran proxectos industriais, que creo que é un criterio absolutamente razoable e que coincide coa petición social, que se se monta un parque eólico teña beneficio no entorno. Por tanto, a Xunta de Galicia aprobou a declaración de estratégica desos parques eólicos a Endesa, pero vinculados a ese proxecto de Century. E, por tanto, as garantías, además, así o contestou o propio conselleiro en trámite parlamentario, non? Bueno, tamén por respeto, antes de rematar, por respeto, non? De cando falamos de grandes proxectos, un pobo non vive solo de proxectos de miles de millóns de euros, non? Vive dos pequenos proxectos que tamén xeran emprego e que mantén moitas familias. Eu quero agradecer dende aquí pois a empresas como Uso 29, que vai a promover un proxecto en Penapurreira moi importante coa multinacional americana Invenergy, ou dar as gracias a Pontesa a Prometal, Innovación e Tecnoloxía, tamén empresa local, que está xa executando unha inversión de 5 millóns de euros, tamén a Monmega, que acaba de adquirir as antigas instalacións de Tanigal e que vai a promover un proxecto tamén de estructura en inox aquí en As Pontes. En total falamos de bastantes postos de traballo, falamos de prácticamente 200 postos de traballo, falamos de unha inversión económica importante. Por tanto, tamén por respeto, creo que unha empresa temos que aprender a lección da historia. A dependencia dun monocultivo, dunha gran industria, é un problema. O en Ferrol, ou foi nas Pontes no seu día, ou se o é menos, gracias aos esforzos de diversificación que distintas corporacións dende os anos 80 ata agora levamos facendo, non? Gracias a esa diversificación, o impacto do peche central laboralmente, aínda que un impacto laboral importante, é menor que o que podía ser nos anos 80. Ese é o camiño, buscar proxectos tractores, pero tamén nunca deixar de lado nin olvidar os proxectos pequenos, que 100 proxectos de 20 postos de traballo son moitos postos de traballo. Vamos a proceder, sí. Perdón, bueno, comentábamos antes de iniciar o pleno, Kiko, que nos apoiamos a proposta de acordo que plantexades con unha única solicitude ou discrepancia do último punto, e é que a realización dese acto informativo se poida facer cando os procedementos e trámites estexan claros e determinados, porque agora mesmo pois, o que falamos, pouco podemos informar se non temos as reunións onde nos queden claros os procedementos antes. Podemos poñer unha data ou non? Porque, decir, vamos facer un acto público, pero non sabemos cando. Eu pediría che deixalo sin data e ilo falando, porque temos por diante un montón de reunións coas distintas administracións. Pero podemos fixar unha data e se non é así, xuntámonos e cambiamos de data. Pero antes de que remate o ano, non? Mira o que te estamos pedindo. Bueno, pero podemos deixalo sin data e acordar que sexa antes de que remate o ano, non? Non vamos a pelexar a estas alturas por eso. Hacemos a votación. Votos a favor. Muy bien, pues muchas gracias.